Rianxo pon en marcha unha novidosa campaña de dinamización económica que premiará as compras e gastos nos negocios da localidade. Hai que buscar 10 tesouros, cada un con 100 euros. Con máis dun cento de establecementos aceridos, mañá arranca en Rianxo a campaña comercial A Miña Aboa, coa que o Concello quere afianzar as compras nos negocios da localidade e ter tamén un recordo para todas as aboas e avós desaparecidos nesta pandemia. Comercio, hostalería, restauración, perruquería, servizos, máis dun cento de negocios que participan na iniciativa repartirán 10 vales de compra de 100 euros cada un. Eso sí, haberá que atopalos. Trátase dun novidoso concurso impulsado dende a Concellería de Comercio que dirixe Mari Carmen Figueira. Vai comezar mañá a campaña, chámase A Miña Aboa, donde preténdese que a través de unhas enquisas, que estarán repartidas por eses establecementos participantes na campaña, pois daralles pistas para poder encontrar un cheque regalo que está agochado por aí en algún sitio que no medio desta enquisa dalle as pistas para poder encontralo. Buscamos con isto, pois, como dixen antes, dinamizar e animar a xente a que compre ahora vou dicir no comercio, pero bueno, son tamén varias actividades, non é só o comercio de proximidade, senón que tamén pode ser perruquerías e calquera outra actividade que se desenrole en Rianxo. O concurso, que arranca mañá día 28, é ben sinxelo. Con cada compra que se realice nun dos negocios aceridos, recibirase un pedazo de xornal vello cunha entrevista na que se dan pistas para localizar os tesouros. Unha vez localizados os cheques, hai que enviar foto do cheque, foto da pista e foto do ticket de compra ao teléfono que aparece nos cartéis. Pois a campaña da Miña Aboa, como ben di a Miña Aboa, o título nos consideramos que é un guiño a tantos e tantas aboas e avós que por desgracia nos deixaron neste ano e pico, entonces queríamos darlle ese guiño co nome. E consiste neso, é dicir, a aboa Eugenia, que era unha aboa de Rianxo, unha aboa moi especial, na cal ela tiña cos seus netos sempre un segredo. A hora dos seus aniversarios, en vez de darlle o regalo na man, que mellor maneira que agochalo e escondelo. E o que leva a campaña é o mismo, é dicir, agochar esos tesouros e esos agasallos que a aboa Eugenia deixaba por diferentes puntos de Rianxo. Nesta ocasión escondeu 10 agasallos, ben escondidos, por certo, ben agochados, e cada agasallo é un vale regalo de 100 euros, un cheque. O obxectivo principal da campaña é o fomento da economía no sector da restauración e o comercio local, unha resposta que se intensifica dunha maneira directa a través de cheques regalo, pero sobre todo mediante a repercusión mediática alcanzada por unha campaña novidosa, orixinal e diferente. Para pôr en marcha a iniciativa, contouse coa empresa especialista hípica Celta, que xa colaborou co Concello na campaña de Reis, unha empresa que se reinventou a causa da pandemia.